de desechos de paz e amor. Na panxoliña que imos escoitar a continuación se nos fala diso precisamente, de dar aos que o necesitan o que poidamos, ao igual que os pastores levaron ao portal de Belén o pouco que tiñan. É un canto á paz, á solidaridade entre povos, á axuda internacional, aos povos en guerra e aos refugiados, e quere ser tamén unha enérxica protesta por a escasa solución que o noso mundo actual ofrece aos que viven nesta situación. Con todos vostedes, cuarto de primaria e a súa panxoliña reivindicativa.